E nos dispoñemos en Radio Colleredo a falar de cine, como sempre os martes, abrimos o tempo para as nosas crónicas cínicas na que cabe pois un poquinho de todo relacionado con a sétima arte, con o mundo tamén das series de televisión, da man dun experto de Fernando Sampedro. Que tal? Moi bons días, Fernando. Moi bons días, aquí estamos xa unha semana máis comentando, bueno, o que vemos e o que non vemos, é o que se estrea, é o do que se fala, as noticias, as novas, pois algunha triste como o falecemento de Robert Redford, por exemplo, e outras alegres, pois como a designación de Sirat, do galego Oliver Laxe, como película española para representarnos nos próximos Óscars, que veremos a ver se consigue a nominación. De momento, que envía España, logo se verá se pasa, ten que pasar 2 cribas primeiro todavía. Ou seja que veremos a ver que pasa. Teño que confesar que aínda non vin tampouco nin o que arde nin Sirá, teño que confesalo, Pero todo o feedback, todas as noticias que me chegan de que son pois como producións de moita calidade, ou allá que, bueno, e os premios que teñen levado en todo este tempo, mesmo Sirá, que é moito máis recente, pois avalan un pouco esa excepcionalidade da produción. A ver se ten sorte, non? Pois sí, eu estou con Batía, ainda non vi ninguna das dúas, están xa en carteira na pole position para ver estes días, en canto haxa tempo. E, bueno, pois veremos a ver se estamos ante un novo talento que encima poderemos presumir de que é galego, ou ante un novo bluff, que nunca se sabe con estas cousas. Con tanto hype que se crea a veces, pasan cousas que están un pouco infladas. Esperemos que non sea o caso, non vendamos a pela antes de matar o oso, primeiro ver as películas e logo xa intercambiaremos opinións. Evidentemente, bueno, pues con esa desesarlle sorte, lóxicamente, a carreira de Sirat, ahora ten ese primeiro paso, a Academia Española pois propuxo como filme que representaría a España de chegar a treito final da carreira polos Óscars de 2026, evidentemente. Pero bueno, na semana na que nos metemos fora de pronósticos, non, que ainda lle queda moito a Sirat, falaremos nos próximos meses, esta semana, por onde van os tiros cinematográficos? Bueno, pois é extraño, é raro, non sabemos comentar aquí moitas veces documentales, non? Facemos máis a veces cando falamos de música, pois algún documental relacionado con algún artista, non? Pero hoxe así como, digamos, como novedade da semana, pois traigo un documental que además o vin con moitas ganas, me apetecía moito botar un vistazo, ainda que xa me esperaba que non iba a ser tan carroñeiro como debería, ni como eu me esperaba, pero bueno, sí que sirve para facer un retrato, para humanizar un pouco a ese ídolo que é Charlie Sheen. Ídolo controvertido onde os haxa. Pois sí, bueno, aquí xa os nosos habituais xa saben da nosa querencia por este tipo de personaxes extremos, non? Tipo Charlie Sheen. Bueno, eu ainda recordo cando fai igual 15 ou 20 anos, cando estaba e cando empezou a súa serie de 2 homes e medio a estar na cresta da ola, que el pedira que lle chamaran Charles e non Charlie. Ninguén lle fixo caso. Home, unha trayectoria controvertida a do fillo de neste caso de ahora, bueno, non me sale como se chama o pai. De Martin Sheen. De Martin, non me salía o nome, Martin Sheen. Xa ser o fillo de Martin Sheen como que lle dá pois un halo de respecto, ¿no? A figura de Charlie Sheen, lo que pasa que desgraciadamente se gañou todo o contrario pola súa trayectoria personal nos últimos anos, ¿no? Sí, pero conseguiu ao longo, a día de hoxe, en pleno 2025, pois é moitísimo máis coñecido, famoso, rico que seu pai, non? Sobre todo tamén polas xeracións máis novas que creceron vendo 2 homes e medio e bueno, pois ao final conseguiu eclipsar a figura do protagonista de Apocalipsis Now, non? Sí, de feito nin Martin nin o seu irmán Emilio, o
tamén actor e director Emilio Estévez, pois aparecen no documental, xa explica Charlie o porqué, que o entende perfectamente, non porque se le ven mal, simplemente pois para non sesgar as opinións de outros invitados, que a verdade non pintan nada, total, hai un que me repatea especialmente, que quizá para min é o punto máis débil do documental, porque a ver, cando un ten un ego xa tan desmedido que, aínda que este nun documental sobre un compañeiro, un que se supón amigo, e te dedicas máis a falar de ti mesmo e das túas tonterías, porque que é moi tonto este home, a mí xa fai, como actor, xa fai anos que deixou de interesarme, pois, aparte de que con unha actitud chulesca, fumando continuamente, e bueno, indo de malote por la vida, non? El tonto é sin pen, é que hai que decirlo así. Hola, sin pen, teléfono de aludidos. Sí, xa temos o primeiro aludido desta semana. Desta campaña. Sí. Xa podes poñer aí na pizarra. Na lista, non? Na pizarra que temos aí, non sabes, de personas non gratas nesta casa. Ai, mi Pois xunto a podes poñer o mismo, mira, ao ladiño de Iván Ferreiro, por exemplo. Bueno, xa empezamos con Iván Ferreiro, pobre Iván Ferreiro. Bueno, falamos de sin pen. Efectivamente. Pois sobra absolutamente. E logo, pois, si aparece o irmán maior do clan, o máis descoñecido, que é Ramón Estévez tamén, chamase igual co pai, que non olvidemos que Martín Xin, o seu nome real é Ramón Estévez, e Charlie, pois é Carlos Estévez, non? Bueno, nos conta como decidiu poñer Xin, Estévez, bueno, pero, a ver, o queixo do documental, pois está nas súas historias de excesos, non? Que, bueno, ben relatadas, quizá un pouco suavizadas, pero el sigue caendo ben, non? Ora, según el, leva 7 anos sobrio, o documental é grabado agora, así que, eso, 7 anos sobrio, que está preparando o seu regreso a palestra, non temos máis noticias, non sabemos se cunha nova serie, con algunha película, pero bueno, que aí está, e bueno, pois, a ver, se che gusta, che cae ben o personaxe, pois vas disfrutar destas 3 horas de documental, dividido en 2 capítulos. 3 horas, sí, claro, bueno, en capítulos, porque senón non o ve ninguén. Dividido en 2 partes, sí. Pero vamos, que as podes meter do tirón perfectamente, podes ir saltando o que di sin pen. Bueno, vale. E bueno, pois os máis allegados, Denise Richards, que é unha das súas ex-mulleres, Brooke, non me acordo do apelido, a última que tuvo, bueno, unha ex-junkie, como a él, que o único que pretendía era triunfar no cine e non o conseguiu. E bueno, o seu amigo da infancia, Tony Todd, non confundir co actore, que facía de Candyman, non confundir. E bueno, pues eso, o seu irmán maior, son os principales coprotagonistas, non, do documental. No que o propio Charlie, pues nos vai, e John Cryer, o seu compañeiro de 2 homes e medio, por suposto, tamén aparece, bueno, e máis invitados. Bueno, pues un retrato fidedigno, supoñemos, que non intenta limpar a súa imaxen, pero tampouco degradala máis do debido, non? Que é o que debe ser, carai. Simplemente retratar o que foron as divertidas peripecias dun festas, porque sobre todo é o máis bonito. Charlie ten unha aptitude positiva ante a vida, non? Incluso nos peores momentos, pois el nunca se veu abaixo, sempre intentou salir adelante, de facer 1001, de acabar na comisaría, tal. Bueno, pois a súa actitude ante a vida sempre foi a de seguir adiante, optimista, e non hundirse na miseria, non? Eso a mí pareceme unha gran virtud, e bueno, pois capealo temporal, como bonamente puido, un home o que lle gustaba simplemente a festa, e que a levou hasta as súas máximas consecuencias, as máis extremas posiblemente, pero vamos,
o que nos houbera gustado facer a calquera de nós. Bueno, non sei, como non vi no documental, non sei se chegaría aos extremos del, me reservo a opinión, pero bueno, a mí festas sí, pero depende como, Ollo, que igual nós mesmos, ou algún amigo noso, ou algún veciño, ou alguén que coñecemos, é máis party animal, que digo os americanos, que o propio Charlie Sheen. Bueno, pero non lle fixeron un documental, nin saen películas, así que xa está. Eso seguro. Entón, é como se non existira. Exactamente, eso seguro. Bueno, pues a vida e milagres, en certo modo, de Charlie Sheen, neste documental que hoxe, pues tamén, que precisamente todo o que ten que ver co cine nos gusta, e é outra recomendación que facemos para, pois, ao mellor ter unha mirada máis clara e enterarnos máis de detalles da vida, da controvertida vida de un dos fillos, quizáis o máis famoso fillo de Martin Sheen. Bueno, pero non se queda en Charlie Sheen e en obviar a Sean Penn, non? As recomendacións desta semana. Por onde tiramos tamén? No. Bueno, antes de seguir adiante, a ver, ahora igual algún dos nosos ointes está preguntando, bueno, que películas me recomendades de Charlie Sheen? Quero coñecelo un pouco millor. A ver, cales dirías ti? Principiante, porque sale Clint Eastwood. Por exemplo, mira, está ben, The Rookie. Por exemplo, sí, señor. Pero bueno, é un divertimento, non é un filme. Xa non me meto en como eran aquelas que facía en plan aterrizar como puedas. Que xa non me acordo, que facía como de Rambo e unha cosa así, non me acordo. Sí, ahora non me sale o nome, pero bueno. Hot Shots, efectivamente, sí, señor. Que facía unha especie de parodia de Rambo nunha delas, pero bueno, a ver, tamén salgorda, estamos no mesmo, non? Comedietas así de humor sinxelo, como de humor dese malote, non? Digamos, malote no sentido de malo, de frouxo, non? En plan aterriza como puedas, pero bueno, claro, é que non ven tampouco moitísimas máis... cosas á cabeza, ¿no? E ten algunha produción. Non sei se saía con... Bueno, sale en Platón, por supuesto. Sí, por supuesto, facendo un papel secundario, un dos seus primeiros papeles. Sí. Estaba pensando en unha produción que sale en Michael Fox, que era algo así como Corazóns Solitarios, Corazóns Solitarios, non. Sí, de feito se fala... Que tamén de Vietnam, pero non sale Charlie Sheen, me parece. Casualties of War, aquí non sei como... Eso. Se mal non recordo, era de Brian De Palma, esa película. Pues non sei como... O traductor de turno non sei como a chamar... Sí, algo así, algo de corazones. Sí, corazones de hierro... Sí, algo así. Esa non é la de Brad Pitt, la de corazones de... la que van no tanque. Non sei por qué. Me lío xa cos títulos. Bueno, nada, para non liar os ointes, xa que estamos co tema de Charlie Sheen, de posibles recomendacións que faríamos, dende logo, ata salió un Scary Movie, fíxate ti. Mira, que esa non a vi. En Scary Movie 5, que tamén ten narices. Hoxe en día hai que ver tamén un pouquiño, falas dunha película en que número das moitísimas secuelas, non? Claro. Ese é o tema. Home, non sei, eu estou un pouco repasando a filmografía del, sobre todo en series de televisión nas últimas décadas, non traballou moitísimo, pero así, aparte de Hot Shots e por suposto de El Principiante que decía eu con Clint Eastwood, bueno, logo ten algunha produción así un poquinho de acción, pero xa no declive da carreira. A partir de 1990 xa non lle foi moi ben. Por exemplo, hai unha que se chama Navy Seals, Comando Especial, que eu lembro que a vira, Arma Joven, que salía tamén... Claro, e xunto a un reparto de... Pues, digamos que a sucesora a nivel plantel do que supuxo no seu momento os Rebeldes de Coppola, non? Que descubriu a toda unha xeración. Sí, pero quizás en menor medida, o mellor, non? Claro, non tuvo tanta repercusión, non? Pero si no 82, Rebeldes, nos trouxo a Ralph Macchio, C. Thomas Howell, Patrick Swayze, Matt Dillon... bueno, a Tom Cruise casi non se lle veía, pero bueno, estaba Tom Cruise por ali tamén. Bueno, pois 10 anos despois, as dúas películas de Arma Xoven, Arma Nova, Young Guns, nunha palabra, pois aí estaban, eso, xa... había moito Nepo Baby, as cousas como son, porque Josh Brolin, Charlie, estaba aquí Kiefer Sutherland, Josh Brolin,
o rapaz Abama, Lou Diamond Phillips. Sí, é verdad, Lou Diamond Phillips, que pena, non tivo unha carreira despois moi é verdad. Lou Diamond Phillips, sí, señor. Bueno, nada, Bueno, o que digo, quizáis con Platón e, por suposto, con Wall Street, son as películas máis a recomendar, non? Ese inolvidable personaxe interpretado por Michael Douglas, Gordon Gekko, ese tiburón, non? Sí, señor. De Wall Street, que coñeceu unha secuela, a película, fai 10 anos, máis ou menos, que, bueno, non chega á altura dos talóns, pero aí está. A grandiosa película de Oliver Stone, pois, para poñer xunto a El Lobo de Wall Street de DiCaprio, non? Estou buscando a película para que a xente que nos escoita que digan, sempre nos deixades con mel nos labios, despois dicides unha cosa, non vos recordades, e nos quedamos así esperando. Estaba mirando eu o filme de guerra no que aparece Michael Fox, que non aparece Charlie Sheen, ni moito menos, para nada. Estaba eu pensando si... Non estaba seguro, pero... No. E aquí diste que de Brian De Palma, e estou buscando un pouco calé o... De feito non salía Sean Penn nesa película. Era Michael J. Fox. Ahora xo digo. E non estaba Sean Penn tamén por aí. Me parece que sí, pero ahora xo digo, me parece que sí que era que hacía, claro, con ya tiene, es que Sean Penn tiene cara de malo, non é por nada. É como moi característica. Bueno, a ver, son menos mal. Corazones de hierro se titulou. Efectivamente, título original Casualties of War. En España, sí, e efectivamente sale Sean Penn, sale a miña memoria non é tan mala como parece. No, que va Michael Fox, Sean Penn, Don Harvey, bueno, son quizás estou mirando, John Leguizamo sale. Ajá. E John C. Reilly, que tamén que despois... por tanto acaba de sacar un disco. Ah, sí. ¿Sí? ¿De verdad? Sí, de verdad. Onda. Un disco en plan crooner, así, bueno, unha especie de Frank Sinatra de marca blanca, non? E canta ben? Bueno, se defende. Bueno, pues nada. Imos deixalo aí. Bueno. Como curiosidade para os cínicos, cinéfilos e demás fauna, se lle queredes botar unha escoitada, pois aí YouTube ou Spotify encontraredes e algunha das cancións de John C. Reilly que o publicou fai xusto antes do verán, o sea que está recente. Bueno, pues, tamén... Aquí sempre damos información que non se pode, que non sabe en ninguna outra parte. Pues efectivamente. Será unha información inútil, pero aí está. Pero é información, que caramba. Bueno, pues... Non creo que haxa moitas personas interesadas na carreira musical de John C. Reilly. Sí. En xeral non creo que haxa moitas persoas interesadas en John C. Reilly. Bueno, pero, sí. Aparte de ti máis eu, No, pero bueno, a xente que nos escoita é porque lle gusta o cine. Pois ao mellor tamén lles apetece pois profundizar un pouquiño, igual que ao mellor queren ver o documental sobre Charlie Sheen, pois por que non escoitar o último disco de John C. Reilly. Estamos nas crónicas cínicas, estamos recomendando pois non só películas, non só series de televisión, senón todo o que arrodea o mundo da séptima arte. E que máis podemos recomendar en esta mañá de martes? Falando de John C. Reilly, ves, aquí imos derivando cousiñas, é o que nos pasa sempre. É un deses actores, principalmente secundario, bueno, ainda que sexa un dos protagonistas desa estupenda película chamada Los Hermanos Sisters, o sea, Los Hermanos Hermanas. Sí. Bueno, pero normalmente pois é un actor de carácter, un característico, un secundario, non? Eu sempre o meto nese queixón desastre dos grandes secundarios de todos os tempos, non? Por suposto, co seu presidente, bueno, direi, o seu presidente... que se me cruza a información, bueno, da igual, o digo despois, que é un destes secundarios que, pues, por exemplo, como sobre todo os que levan unha letra no medio que dá como, imprime como que importancia. A C, ¿no? John C. Reilly. Sí, da caché, como os grandes produtores de Hollywood, David O. Selznick, Louis B. Mayer, bueno, no mundo dos secundarios, saben eso, John C. Reilly, estou me acordando de un que vin outro día, que Richard E. Grant. Sí, señor. Sí. Que levaba bastante tempo sin velo. Sí, señor.
Bueno, pois aí me apareceu nunha serie, bueno, pois un pequeno comentario sin importancia. Estou agora tratando de recordar como se chama ese actor, joder, que me cabreo porque che digo todos os datos. Sempre facía de vello, secundario característico John Ford, ten 4 Oscars, e non me sai o nome. McIntyre, John McIntyre. No. Thomas Mitchell. Bueno, como? Thomas Mitchell. Non. Que é o que acompaña a James Stewart en Que bello e vivir. Non. Pois hai un montón. Sempre era vello. Me sale Walter Matthau, pero que non é Walter Matthau. Walter Brennan. Walter Brennan, eso, carai. Walter Brennan que sale en Río Bravo. Walter iba ben. Walter Brennan é quizáis o secundario máis importante da historia do cine. Por eso digo, o presidente do secundario. Un tremendísimo actor que ninguén entende como foi solo secundario porque era un actor tremendo, non sei. No, pero é que ten 4 Oscars. É que non se comprende precisamente a historia do cine, especialmente de John Ford, sin Walter Brennan, un dos actores máis importantes para min do cine americano, de sempre do cine de ouro, e non tivo nunca un protagonista. Non, sempre foi vello. Nos anos 30 xa era vello. E non era vello, o que pasa que a pinta que tiña él sempre facía papeles de vello, e claro, durante moitas décadas dicías ti, pero este home non era vello antes xa. Pois sí. Bueno, pues Walter Brennan. Teléfono de aludidos, en este caso ben, para ben. No, Messi, ese está na lista de vamos, de que habría que dedicarlle unha placa ou unha calle en cada vila, en cada localidade. Vale, e a mí me parece moi ben que me nombres a Walter Brennan, pero por que me nombrache ahora a Walter Brennan? Pois falando de secundarios, como John C. Reilly, ou Richard Grant, ou todos eses característicos de Peckinpah, L.Q. Jones. Sí, L.Q. Jones. L.Q. Jones, vamos a decirlo así, para que non suene tan mal. L.Q. Jones. Sí, señor. Algún día podríamos falar largo e tendido dunha galería de secundarios únicos, e secundarias tamén, de Gloria Graham, maravillosa. Por exemplo, sí, sin ir máis longe. Que non quita que tuveran algún papel protagonista, pouquiños, ou en algún caso, un, dous, ningún, pero que deixaron a súa pegada pois na historia do cine, non? Pero bueno, non nos desviemos, que o tempo pasa e... Sí, además nos queda pouco tempo. Nos queda pouco tempo. Bueno, vamos a recomendar outra cousa. Que podemos recomendar esta semana? Bueno, pois aparte de que xa falamos a semana pasada da nova de Cronenberg, que xa está en Filmin, lista para ver, así que espero que todos fagamos os deberes e a semana que ven vexamos as dúas películas de Oliver Lache e a nova de David Cronenberg, así que xa temos deberes. Igual Eddington, que tamén falábamos dela como outra das estreas máis, por lo menos máis esperadas da tempada para mí, a nova de Ari Aster, ese western salvaxe, non? Con Pedro Pascal e Joaquín Phoenix, que xa está prácticamente desaparecendo da carteleira. Bueno, xa solo está en función de noite e non pasará desta semana, así que para vela no cine xa está dando os seus últimos coletazos. E bueno, pois chegará tamén o mes que ven a nova de Darren Aronofsky, bueno, mira que me gusta a min Darren Aronofsky, pero é que non me espero nada desta película que o titulador oficial de turno puxolle Bala Perdida de título, cando debe haber 250 películas co título de Bala Perdida, xa. Seguro que de telefilmes dos 70, películas de videoclub dos 80, ata algunha máis recente. Bueno, evidentemente, Bala Perdida non é o seu título original. Non recordo ahora exactamente cal é, pero vamos, que non ten... Sí, é caught stealing, o sea, atrapado roubando. Bueno, que non ten nada que ver, o título con a traducción. Nada que ver. Entón, pois... tamén, o que pasa é que no seu reparto encontramos, hai carteles con retrato dos tres protagonistas, un tal Benito Martínez Ocasio,
que, bueno, que xa me está botando para atrás, é máis coñecido polo mundo como Bad Bunny, ese individuo. Bueno, vamos a deixarlo así. Así que, bueno, sale moito, sale moito en filmes, Sí. Oye, sale, se non me equivoco, sale en un que a mí me divertiu moito, o do Tren Bala este que sale Brad Pitt, home, en... Sí. Vale Train, vamos, Tren Vale pues Train. Aquí tamén, mira, outra de bala. E a mí esa me diverte moito, me parece unha película divertidísima, é unha película de acción, pero en plan comedia negrísima, e super divertida con un ritmo tremendo, e sale Bad Bunny facendo de malo, claro. De bo non fai. Díxeno ben, non? É el, non? Sí, efectivamente. Non sei que fai ali, pero bueno, é actor tamén. Entón, exacto. Bueno, pues oye. Quere decir que ti e máis eu podemos ser actores tamén. Bueno, eso son. Bueno, é verdade, é verdade. É verdade. Bueno, actor non, son señor que sale en películas. Bueno, pues, máis que a min xa. Máis que a min. Tes toda a miña admiración, xa me gustaría. Pero bueno, a cámara non creo que lle gustase. Bueno, xa che digo que non seguro, pero bueno. Bueno, sempre fan falta todo tipo de perfiles. Non, o meu non encaixa. Precisamente o perfil non. O mellor de frente, pero o perfil nada. Bueno, pues nada, así que recomendamos entón esta semana, bueno, que pasen polos cines a ver Eddington, que Eddington me está a falar todo o mundo moi ben, por certo, dese filme, o sea que pode ser unha das poucas oportunidades últimas antes de que a película pase a plataformas, non? Claro, a colación de eso que acabas de decir, de que cando todo o mundo está falando ben de algo, mira, eu sempre recordo unhas declaracións de Oliver Stone nas que lle preguntaban pois que se necesita, bueno, como definiría él a un xenio do cine, ¿no? Un entrevistador o consideraba él. E Oliver Stone respondeu algo así como, bueno, que para ser un xenio do cine, neste caso que estamos falando, pois tiñas que equivocarte algunha vez, porque hai que desconfiar sempre de quen fai todo ben. Si todo que unha persoa, un director neste caso, que todas as súas películas son boas, é que algo falla aí, algo falla. El se explicaba mellor que a mí, ¿no? Pero viña a decir algo así como que usaba sempre a mesma fórmula, que non arriscaba, entón, pois, claro, un cineasta, un artista, pois, ten que intentar ofrecer cousas distintas de cada vez, bueno, pois, nese percorrido, equivocarse. Entón, aquí é como se pode chegar a ser, ou a ser considerado, un xenio. O que sempre fai todo ben sin destacar, ese nunca alcanzará esa categoría. E ten razón, ten razón. Recordo que ponía a excepción de Orson Welles, bueno, eu a Orson Welles se podo encontrar películas verdaderamente prescindibles. Sí. Sí, no, eu tamén. A pesar de que sí, efectivamente, era un xenio. Pero creo que un deses que non é por citar de mérito, evidentemente, pero xenio por casualidade. Só a título de película de comedia ochenteira, non? Pero xenio por casualidade. Bueno, pues creo que Orson Welles foi un pouco por eso, que evidentemente Ciudadano Kane foi unha das películas máis innovadoras e revolucionarias da historia do cine, técnicamente falando, artísticamente non. O que lle queira poñer pegas ya se pode poñer. A mí me parece unha obra maestra, sobre todo no apartado técnico e formal. Bueno, evidentemente non se lle poden negar a gran influencia, sobre todo a nivel técnico, non, a nivel de encuadres, de fotografía, de iluminación, de planos que presentou na súa ópera prima, non, en Ciudadano Kane. Cousas que aínda hoxe se siguen utilizando, evidentemente melloradas pola tecnoloxía, non? Pero bueno, que se viron por primeira vez, son aspectos que igual ao espectador medio lle pasan desapercibidos, non? Pero os que profundizamos un pouquiño máis, si valoramos e apreciamos, evidentemente. Por eso é unha obra maestra, Ciudadano Kane, non?
bueno, aparte de que ten un guión fabuloso, unha interpretación prodixiosa e unha dirección perfecta. Ok, bueno, pois no aspecto formal e técnico, tamén, xa digo, presentou unha serie de cousas que hai libros ao respecto, fáciles de encontrar, incluso traducidos ao nacional, bueno, sobre o rodaxe de Ciudadano Kane, eses aspectos, esas innovacións técnicas que presentou no seu momento, que recordemos era o ano 1940. Sí, totalmente, por eso. Pois esa é a relevancia dunha obra mestra. Por eso, a próxima vez que alguén que fale de Ciudadano Kane e alguén diga, bueno, pois a mí non me parece para tanto. Bueno, vale, ok, pensa outra vez ou volve a vela, intenta fixarte, a mirala, non a mirala, a vela con outros ollos. Pois mira, xa que o dices, podemos rematar recomendando que quen queira se vexa Ciudadano Kane, se non a veu nunca, porque o mellor lle vai sorprender. Hombre, sí, a ver, a mí me costa creer que poida existir alguén que lle interese mínimamente o cine. Xa non digo que sexa un cínico como a nós, pero que lle interese mínimamente o cine e non vira Ciudadano Kane, entón é para facerlo mirar, Bueno, pois mira, aproveitamos. O que non o vexa, non ten que decir que non a viu, que a vexa, e logo exacto. Viches Ciudadano Kane? Sí, xa vin. E así e ninguén se entera. Que te parece? Eso, me parece estupendo. Bueno, pois así con Ciudadano Kane vamos a dar por rematadas as crónicas cínicas de hoxe e a semana que ven seguimos criticando. Exacto. Desexámoslle tamén unha boa semana a Cinpen. Exactamente. Fernando San Pedro, moitas grazas. Unha aperta.